Moraña repite formato para a festa do Carneiro Espeto. Nesta 52 edición, prevista para o día 25 de xullo, tampouco haberá mesas na Carballeira de Santa Lucía, por mor da situación sanitaria. Como solución, mantense a opción de recoller o produto e degustalo logo na casa dun xeito seguro con familiares ou amigos. A festa vai ter un formato similar ao que fixamos o ano pasado, debido á normativa COVID que nos impide celebrar a comida tradicional que viñamos facendo na Carballeira, que era o máis importante, non? Entonces, este ano, desde logo, vamos a facer exactamente, tamén vamos a continuar ca tradición de asar os carneiros, o espeto. A dinámica permite seguir gozando desta festividade, aínda que dun xeito diferente. Na contorna da Carballeira, onde terá lugar o asado, como sempre, crearase un circuito para coches para poder buscar o lote de produtos. Estará señalizado polo lugar que teñen que entrar os coches, se pondrán á cola e automáticamente o personal do concello llevamos a entregar a persona que adquiriu o lote, pois llevamos a entregar o carneiro ou o medio carneiro en este caso, se lle dará a empanada que lle corresponde, as empanadas ou as bebidas, e isto estarán á cola e se lle pondrán xustamente ao lado do coche, incluso lle axudaremos a introducilo dentro do vehículo para que isto sea dunha forma moi ágil e que eles salgan xa directamente por un itinerario que vai estar establecido, entrada por un lado e salida polo outro. Ademais, dende o 10 de xullo, o Concello deseñou unha ampla programación con propostas musicais de lecer e incluso varios show cookings. Temos unha serie de actividades ao largo do mes de xullo, é dicir, todos os días ou casi todos os días vamos ter actividades e van a ser un pouco algunhas que xa fixemos e outras que van a ser novas, non? E dentro do que tiñamos anteriormente, pois algunhas cambiamos o formato, pois porque pensamos que pode ser máis interesante. Entre esas propostas, a actuación do monologuista Lois Pérez, as actuacións musicais de Broken Pitch, Lauca Band, Gisela ou Soraya, e tamén teatro, cine na rúa e o Espeta e un pincho. Os locales que queren daqui da hostelería de Moraña pois participan, que lle regalamos uns carneiros e ao mesmo tempo pois eles fan pinchos diversos. O prazo para a reserva dos lotes de carneiro espeto vaise prolongar ata o 19 de xullo.